Os usuarios, o sector do transporte, a Xunta de Galicia, estamos preocupados pola situación do colapso do viaducto da 6, o que compre por parte do Ministerio son alternativas viables e urxentes xa para facilitar a mobilidade de entrada e saída a través pois, desa vía principal que é pois, a 6 conectando Galicia coa meseta. Non foi un asunto que abordáramos concretamente no día de hoxe, pero somos conscientes que preocupa ao sector de mercadorías, principalmente o sector de transporte especial, que o certo que a alternativa que ten a día de hoxe é a través da A52, AP53 e AP9, eso supón triplicar os costes e duplicar os tempos, polo tanto, a alternativa da A52 non é unha alternativa, por eso, bueno, pois urximos ao Ministerio de Transportes de alternativas viables, canto antes, e o certo que a inacción non pode ser unha opción neste caso do colapso do viaducto da 6, urximos coñecer as causas, pero sobre todo urximos alternativas de mobilidade para todo o sector, sobre todo o sector do transporte especial, que é o máis tocado a día de hoxe co colapso do viaducto.